Aquí comeza Afiando a Agulla. Boa noite, señoras e señoras, son as 10 menos 10 da noite pasadas, aquí en directo no Afiando a Agulla, un programa que seguides a través de Nos TV na TDT e de www.irmandade.tv. Como cada programa comezo, imos con Sara Torreiro. Sara, contanos en que consiste o programa de hoxe. Hoxe imos tratar varios temas. Para comezar, a situación pola que atravesa o sector leiteiro galego, logo pasaremos á política e falaremos desa xuntanza entre Beiras e Pablo Iglesias e tamén, como non, da recente imputación esta mesma tarde do líder dos socialistas galegos de Besteiro. Logo de todo isto, e como xa é venres e estamos chegando ao fin de semana e xa parece que nos entran ganas de bailar, imos falar cunha banda galega que se chama Super 8. Moitísimas gracias, Sara. Pois para analizar estas cuestións está con nos hoxe na mesa Antón Varela. Boas noites, Antón. Boas noites. Está con nos tamén Antón Bamonde, do Blantón, hoxe. Boas noites. Boas noites. E para completar a mesa, Miguel Anxo Bastos Boubeta. Boas noites, profesor. Boa noite. Bueno, antes de comezar co primeiro tema da mesa, imos repasar o paso de Francisco Rodríguez Onta aquí no Afiando a Agulla. Fixemos esa chamada que ten unha primeira fase que é o Día da Patria Galega e unha segunda que, se hai lógica consecuencia, entón, pois, estarmos todos dispostos a ir xuntos. A mí me parece que o criterio máis importante é o da unidade. O das siglas, e isto, eu non estou polo labor desto de pensar que as cousas aparecen pola cidadanía, é un fraude. É un fraude. É dicir, a min o que me parece que nos toman de coña como se fóramos xente infantil en unha sociedade que debía de estar moito máis madura nese aspecto, con o obxectivo de que todos os que participen están dispostos ou predispostos a debater sobre a posibilidade dunha candidatura galega, nacionalista, suficientes para ter un grupo parlamentar, como grupo galego, con a denominación que sexa dentro do grupo mixto. Pero que será con independencia total, independencia de criterio e decisión, toma de decisións internas ao propio país. Todo o mundo que colabore e que participe nese grupo terá o lóxico dereito a responsabilizarse da marcha política del e das decisións que haxe que tomar políticamente no Congreso dos Diputados. Bueno, eu penso que está claro que esa opción política non a vai aceptar unha forza como Podemos, pero que non é o que acabe de dicir, eso está no ADN de Podemos desde o documento. Non sei se é o destino ou a función dunha forza política de ámbito estatal a axudar a ese tipo de proxectos. Eu non o creo. Ora, pode ser, hipotéticamente, non o discutirlo, non creo que se seña. O que sí sei é que as forzas políticas que teñen vocación nacionalista sí teñen que ter esa posición. Consideras que a sección galega de Esquerda Unida non é da casa, é de fora? Ainda que sexa xente que fai política en Galicia, pregunto, non? Por os seus feitos os coñeceredes, eles seguiron hasta agora unha disciplina radical respecto do que se decide en Madrid. Eu non estou falando do que poda pasar no futuro, porque me imagino que Esquerda Unida vai ser unha das forzas políticas máis afectadas polo que vai pasar este fin de semana. Que hai unha distorsión entre a imaxe do nacionalismo en Galiza, as necesidades da xente e o que a xente pensa que é o nacionalismo. É dicir, hai unha distorsión dese tipo que unha parte é derivada de incapacidade propia e outra parte é de que os enemigos do nacionalismo dentro de Galicia son infinitamente, tienen moitísimas máis capacidade frente ao propio fenómeno do que teñen en Cataluña ou en Euskadi. Os ataques que reciben os cataláns desde fora son brutais, pero na prensa catalá incluso colles a vanguardia ou colles que é vivível, non? E despois, todos os intentos que se fixeron dun nacionalismo que ti chamabas moderado foron diseñados a fracaso porque non eran funcionais respecto da sociedade galega. Ese papel xa o cumpría o PP e o PSOE. O sector lácteo galego atravesa unha situación insostible. Os moi baixos prezos que os produtores estaban percibindo, entre 26 e 28 céntimos por litro, 18 céntimos nalgúns casos, moi lonxe dos máis de 34 pagados noutras comunidades autónomas, uníronse nas últimas semanas os anuncios de Pascual, Leite Río ou Leitegal de que ia deixar de recoller o leite en moitas granxas, e así foi, algunhas xa empezan a sufrir estes efectos.
Os sindicatos agrarios denuncian que están a vivir o desmantelamento do sector lácteo galego e a deslocalización da produción leiteira do país cara a outras zonas do Estado, onde está xa o groso do consumo, como pode ser a franxa mediterránea. Isto sinalou hai uns días o sindicato labrego galego. E tanto as centrais como os partidos de oposición subliñan a inacción do goberno galego nun asunto gravísimo para a mesma supervivencia do sector. O sindicato labrego galego, Unións Agrarias e a Saja Galicia convocaron unha manifestación pro vindeiro 17 de xullo en Santiago de Compostela. Por outra banda, dende o Parlamento Europeo, Lidia Senra manifestouse a favor dos gandeiros e recriminoulle á Xunta non ser quen de facer nada para paliar os efectos da liberalización das cotas. Para Unións Agrarias, o problema non é tanto de dificultades de recollida que tamén como de prezos. As industrias están a utilizar a cancelación da recollida de leite como unha estrategia para abaratar o leite no campo, din desde o sindicato. As organizacións agrarias salientan que hai un pequeno grupo de primeiros compradores intermediarios que están a ofrecer contratos de 16 a 18 céntimos desde o 1 de xullo. Pola súa banda, os alcaldes do Bloque Nacionalista Galego de concellos da zona rural fixeron un chamamento á creación dunha fronte sen distinción ningunha de cor política en defensa do sector. Os rexedores de San Sadurniño, Secundino García, de Mazaricos, Juan José Blanco Ribeiro e de Boimorto, Xosé Luís Rivas Cruz, máis coñecido como Mini, ofreceron unha rolda de prensa en Compostela na que emprazaron os alcaldes de toda Galicia a unha xuntanza aberta, que se celebrará o vindeiro luns ás 11 en Boimorto. Se morre o sector lácteo, morre o rural, dicía Mini. Isabel Vilalba, secretaria xeral do Sindicato Labrego Galego, denunciaba en Bruxelas a situación crítica do sector lácteo no marco do Observatorio Europeo do Mercado do Leite. Vilalba debullou resultados catastróficos, dicía ela, dos termos nun sector completamente desregulado desde o final do sistema das cotas. Dicía que o sector non ten ningún tipo de control sobre a produción e con marcos legislativos que deixan as granxas completamente indefensas diante das prácticas comerciais abusivas das industrias. Moitísimas gracias, Sara, pola información. Profesor, o sector está liberalizado, continúan os problemas. Hoxe vimos en Mazaricos e Santa Comba como 40.000 litros de leite eran tirados, os problemas continúan. O problema do leite, como cualquier outro sector dos agrarios, é complexo, sobre todo depois de unha liberalización. Supoño que estará dándose un proceso de axuste. Antes había un sistema de garantía de prezos, no cual a Unión Europea, a través da PAC, garantizaba un precio de garantía para o leite, eso se acabou, e agora supoño que habrá axuste. Non sei exactamente a que se debe, quer dizer, supoño que influirán tamén, dicen que outras comunidades autónomas pagan máis que aquí, pero eso, económicamente falando, non ten moita lógica, salvo que descontemos o coste de transporte. Non sei se me explico, porque se aquí se vende máis barato e o máis caro, habría arbitraxe de prezos, é dicir, virían os camións a buscar o leite aquí e o levarían para outro sitio, para lá. Entón, supoño que habrá un factor de coste de produción. Pois hai un factor do precio do leite, é unha commodity, entón é un precio que se fixa normalmente nos mercados de Chicago, se fixa nos mercados mundiais e iso tamén afecta afecta nos mercados de futuros, afecta ese tipo de cosas. É un mercado que tamén está moi influído pola política económica, é dicir, cando falamos de inyeccións... Entón que falamos dun mercado intervido? Non, é un mercado mundial, eso non podes eludilo. Non podes eludilo. Os precios muitas veces non te veñen dados. E, además, o ser unha commodity, é un ben relativamente estándar. Se ti o por moi caro aquí, simplemente van a outro sitio e o traen, o transportan. Non é fácil de facer. Supoño que están facendo este tipo de cosas. E depois supoño que habrá factores coyunturais, como, por exemplo, non sei se o consumo aumenta ou disminuye co tempo, supoño que un consumo bastante pouco elástico, que depende a población máis ou menos estable, e a pouco que caiga o consumo deste tipo de cousas, irá caendo as cousas. Pero a única solución, ainda así, é a liberalización. Os galegos teñen que asumir que son moi competitivos producindo leite, que probablemente teñamos a mellor leite do mundo e a xente moi cualificada. Non vas poder estar toda a vida pretendendo que te salven desde fora este tipo de cousas. Hai un exemplo no mundo de liberalización completa exitosa do mercado do leite, que foi o caso de Nova Zelandia.
Nova Zelandia, hoxe en día, se vades por América Latina, é un exportador neto de todo tipo de produtos agrarios, e boa parte da manteiga, do leite, da leite transformada, me refiro, que consume moito país da América, ten origen neozelandés, pero Nova Zelandia eliminou calquer tipo de subvención fai anos e conseguiu ter unha agricultura ben dimensionada e moi competitiva no mundo, e creo que eso é a oportunidade. Ahora, claro, nese proceso, claro que se vai a sufrir. Despois falamos da cuestión das axudas, porque a conselleira Rosa Quintana, a conselleira de Medio Rural, anunciou hoxe que haberá axudas para apoiar os gandeiros que non lle están recollendo o leite. Antón, antes tíamos un sistema de cuotas, había problemas, as explotacións reducíanse, dicíase que para modernizar había que facer investimentos, que había que facer explotacións máis grandes, tiveron que tamén investir no sistema de cuotas, ora liberalízase e volvense a repetir os problemas de sempre. Hai quen fala de que hai unha sobreproducción, pero en todo caso o precio está caendo, como dicía Sara, xa a 16 céntimos o litro, por debaixo dos costes. Eu devo confesar que non sei moito acerca do sector leiteiro. Sei que o sector agrario en Galicia pois ten un peso poblacional relativamente reducido hoxe, non? Eu sempre insisto neste aspecto por en fin, non dar a falsa imaxe de Galicia un país rural onde a población que se dedica ao sector primario pois é mayoritario. Hoxe ese dato non é así xa, non? Por outro lado, as granxas de Son de Viralba, que en fin, zona de producción leiteira, efectivamente son enormemente productivas e, en fin, tamén me gustaría insistir en algo que falábamos antes na mesa, a pobreza en Galicia non está hoxe situada tanto no sector rural como máis ben en determinados ámbitos da vida urbana, é dicir, en realidad os estándares de vida no campo isto melloraron moito. Hai un problema que é claro en Galicia, que ten que ver co sector leiteiro como con outros sectores, que é o feito de que non hai, salvo Feiraco e Leite Río, pois non hai leite de propiedade galega, e non hai, en fin, efectivamente, un sector que podría ter moitas posibilidades, isto nos produtos derivados, de transformación, etc., e isto, pois, malfadadamente, pois non sei, malfadadamente quere dicir que Galicia é un lugar que as propias oportunidades, pois, unha e outra vez as malbaratamos, non? E isto ten sucedido, pois, que sei eu, pois, o caso de Larsa, por exemplo, que era unha empresa familiar que se veu abaixo por, en fin, motivos que non ven agora o caso mencionar, Leima en Coruña, etc. Nos 90 moito se falou daquel grupo, o gran grupo lácteo galego, sí, que nunca... un tema recurrente, que nunca... Entonces, bueno, tal vez eses elementos, é dicir, se houbera unha configuración industrial, porque estamos falando en realidad dun sector que xa é industrial, isto máis eficaz, pois digamos que se o sistema de cooperativas pois tuvera maior peso, pero naturalmente, digamos que a interrelación entre os produtores e as industrias pois sería máis beneficiosa para os produtores, non? E, bueno, isto é o que eu podo dicir, porque eu, da conxuntura, digamos, é dicir, de por que en este momento están baixando os precios e que amaños ou desamaños fan as empresas para presionar aos... Abordarémoslo noutro programa, porque isto ainda está comezando, parece que o Brao vai a darnos bastante que falar desta cuestión, Antón. O que podemos ver, bueno, xa vemos durante moito tempo, é que non hai un plan estratégico para o sector lector. O sea, non hai obxectivos, non hai ningún plan nin dende a Xunta, nin dende a Consellería, ninguén sabe a onde imos. E o problema é que agora é supervivencia. É supervivencia no rural. Aquí o que chegue pode sobrevivir vai sair ben. Pero non hai un plan, nin de Consellería, nin nada. Permítese despois prácticas quasi oligopolísticas das empresas, de nos poñemos de acordo e non vamos a recoller a leite. E como non hai un plan, non saben, na Consellería non saben que facer, pasa estas cousas cada certo tempo en Galicia. Outro día, precisamente polo que comentabas, estaba aquí o venres pasado o presidente do Consello Regulador de Ternera Galega, e justamente dicía eso, que non houbera ningún goberno en Galicia neste período autonómico que fixera un gran plan para o medio rural, que ordenara a cuestión no sector primario, no sector da transformación. E para citarte a ti un pouco, Miguel Anxo, para provocar un pouco o debate, non che parece un rasgo certamente terceiro mundista, de alguma maneira? Non, eu creo que debe ser que non hai un plan. Que non sexamos simplemente produtores de unha materia prima que despois non transformamos, que compren empresas de fora, transfórmeno, hai temas que tocaron aquí, por exemplo... E con valor engadido gañe máis diñeiro, non un rasgo terceiro mundista? Non, agora o explicarei por qué.
Primeiro, o tema das cooperativas. Cooperativas, para que funcionen en Galicia, ten que estar moi ben xestionadas, e creo que ao día de hoxe só funciona unha, que creo que feirá, que funciona nese plan. Por qué? Porque a cooperativa ten que comprar o leite a sí mesma. Cando o mellor leite está máis barato ao lado. Non sei se me explico. Unha empresa que funciona comercialmente pode comprar leite en cada momento onde este máis económico, onde haya mellores oportunidades. O cooperativistas ten que comprarse a sí mismo a un precio previamente tasado. É dicir, pero despois para comercializalo ten serios problemas porque ten que vendelo máis caro para non correr en perda. Entón, iso leva a por un lado que é moi estable, que funciona moi ben, a xente traballa moi ben e ten un costo estable, pero despois comercialmente, salvo que este moi ben xestionada, como estas que sobreviven, non tende a funcionar ben. Que é o problema que teñen as cooperativas, que ten que comprarse a sí mismas. Non poden aproveitar ese tipo de cousas. Despois decías outra cosa. A ver, a PAC, no seu momento, puxo un precio de garantía. Eso distorsionou por completo o sector agrario galego. Por qué? E o volumen. O volumen, porque o leite se transformou nunha produción máis rendible que outras producións, precisamente outro precio de garantía. Entón, en Galiza, nos anos da transición, se abandonaron moitos cultivos hortícolas, moitos cultivos agrarios para poñer terra pasto. Iso xenerou despois como pasa sempre que pos un precio mínimo de garantías, unha sobreproducción de leite, que despois non sabes onde colocar. E precisamente, ora as fábricas non se están ben ou mal dimensionadas porque xa o decidirá o mercado no seu momento, pero non se pode decir que sea algo así. Non estás liberalizado desde logo. Non se sabe cuál é o tamaño correcto. Vannas depurar. Pode haber empresas moi pequenas enormemente eficaces ou que produzan un leite de enorme calidade, que pode ser un caso, e o mellor es compiten ben, e o mellor empresas moi dimensionadas que producen moita leite barata, o mellor non son capaces de competir contra empresas máis grandes de outros sitios. Eso non se pode saber. O mellor o pequeno pode ser máis competitivo. Despois decías ti do de valor engadido. Que eso é unha Nestlé, por exemplo, unha empresa así, compra materia prima e despois fai Danets, fai Actimeles. Sí, pero eso é o bello mito. Curiosamente, por exemplo, as fábricas de industrias lácteas que producen produtos con valor engadido non están en Galicia, están en outras zonas de España, precisamente porque teñen que importar leite. Cando importaban leite, teñen que facer algo con ela para sacarlle rendimentos ao leite que importaban. Por eso están no sur de España, as empresas que transforman este tipo de cousas. Porque hai o mito de que tens que facer ti o ciclo productivo completo. E non tens por que saber facer ti o proceso productivo completo. Por exemplo, Zara non está instalada onde están as fábricas de lá, por exemplo, non está onde hai ovellas, está onde saben facer con esa lá que a compran a peza concreta. É dicir, ti que sabes facer leite, e o mellor tes un clima, unha poboación especialmente dotada para producir leite, pero non tes que saber facer yogur, non tens que facer queixo, son saberes industriales. Pero aí hai un valor engadido superior a producir a materia prima. Pero non é o teu. Pero, Miguel Anxo, non falando do leite, estamos falando do viño. Boísimo exemplo. España é un país que nos últimos anos está intentando crear unha marca España, por así decir, é dicir que os viños españoles se venden non só por cantidad, senón por calidad. Se está intentando porque realmente Francia, os viños franceses son mellores ou peores que os dos Riojas ou os Ribeiras del Duero, ou os blancos mellores que os albariños ou os ribeiros, tan louvados, por certo, non me acordo agora o nome do xornalista neoyorquino, non? Todo isto é que tú seas capaz de proxectar, digamos, unha marca, que é dicir que tú seas capaz de crear un mercado, non? E, naturalmente, en esos gobernos ten algo que decir. En Francia, desde logo, tú algo que decir, non? E en España tamén. E o produto galego vende. Espera. Vende fora. A ver se me refiro. No mercado do viño, como no mercado do leite, supoño que habrá varios mercados. Habrá un mercado de viño de alta calidade e habrá un viño de mercado de viño de consumo diario de mesa, que chaman como así. E non ganas menos por dedicarte ao viño de mesa. Non se me explico. Unha empresa, como sabe en Castilla-La Mancha, que fabrican viño moi barato, non teñe por que ganar menos diñeiro que un que fracassan millóns ou viños e polo estilo. Depende do volumen que lle saques e do marxe que lle sacas a cada botella. O mellor gana máis igual que un fabricante de coches baratos non gana menos diñeiro que o fabricante de Rolls Royce. Probablemente a Volkswagen ou a Seat ou así ganan máis diñeiro a nivel bruto, incluso por dividendo por acción como empresa que fabrica. Depende de como te especialices e o marxe que lle saques o que fabriques. Entón digo, e ti o mellor sabes facer leite, pero non sabes transformala, porque non tes por que saber transformala. Igual que os fabricantes de lá, os fabricantes de tecido, saben facer tecido, pero non teñen por que saber facelo como Zara, transformala nun produto bonito, agradable, que se pode estilo, porque ti o que sabes é facer do teu. Entón, e a idea que sempre se estimula de fechar os ciclos productivos. Pois eso a veces funciona, a veces non funciona. É un bello mito económico que non está demostrado. Pero, Miguel Anxo, Francia ten unha imaxe, menciono Francia,
asociada, Robert Kagan, un neoconf norteamericano, nunha certa famosa entrevista no que falaba con certo desprecio de Europa, falaba e decía que os europeos non defenden os seus valores como se o fan os americanos. Falaba, ao final da entrevista, falaba con desprecio de que en Francia teñan 200 marcas de queixo, como desprecio. Pero, sin embargo, en gran medida, o papel de Francia no mundo, tanto no ámbito do turismo como en outros sectores, depende desta idea de que é o país onde se vive ben, e onde a gastronomía, e onde o viño, etc., é de alta calidad. A un país como España e como Galicia, que nese sentido, inevitablemente, porque o mercado galego, digamos, é o mercado español, pero despois, lógicamente, ha de ser vendido en Suecia ou en China, non? Entón, de algún modo, tes que... Non somos tantos galegos para beber leite. Sí, no, e porque non houve nunca un goberno que... En fin, o Camiño de Santiago está metido na conciencia europea, e Santiago concede. Pero hai outras cousas que non, que tal vez podrían estalo se houbera gobernos que fixeran ese traballo. Non sería fácil, por certo, non? Pero, bueno, que seja teóricamente imposible, non o sei. Agora, quero dicir que eu simplemente con isto é a observación de que, de feito, se tú consigues crear, o queixo de San Simón, do queixo de Arzúa, do queixo de etc., un conxunto de queixos prestixiados, etc., a súa cuota de mercado aparentemente medrará. E en eso os gobernos teñen algo que dicir, a parte da configuración do propio sector e da súa base industrial. Que a base industrial en Galicia, repito, que non ten ningún motivo, ten máis motivo para apostar polo leite barato, digamos, que polo leite, pero as dúas cousas non son incompatibles. Tú podes vender barato un leite e... Non me imagino a Zara competindo con Armani e con Givenchy. Ten outro nicho. Cuidado, Amancio Ortega non é máis pobre que o señor Givenchy ou que o señor Armani, creo que é bastante máis rico. Pero esas empresas sí que están... Pero non, ele optou por un nicho. E o nicho da roupa barata. E aí compite ben. Compite noutros países con Armani e con tal. Compite, non creo que compite exactamente no mismo... Con Armani non, pero noutros países como Estados Unidos, en países como China e tal, compite como unha gran marca de alta calidade como roupa... Pois calidade de precio é moi boa, pero que non tes por que especializarte no segmento máis alto do mercado. Ao mellor dá máis diñeiro no máis barato. Nesta crise, por exemplo, estamos vendo que as tendas que triunfan non son as medias. Triunfan as altas, que son as que se salvan, e as máis baixas, incluso na distribución. As tendas de comida barata, as tendas de supermercados de alto consumo con marca blancas, resistiron moito mellor na crisis que as marcas intermedias. Pero Inditex non ten o mismo... Eso é certo que dicías ti, Antón. Inditex non é o mismo no Estado español que en Brasil ou Estados Unidos. E ainda empeza a ser que a calidade non é a mesma. E digo que o leite... Baixou moito. Ti podes especializarte, que non o sei, que precisamente eso depende dos empresarios do sector, tampouco vou a falar do que non sei. Supoño que os empresarios, algúns deles bastante exitosos, resistiron. Pois sabrán que tipo de estrategia seguir, leite barata de alto consumo para vender as marcas blancas e tal, ou leite de alta calidade que tamén hai. Eu creo que a alta calidade non está resistindo especialmente ben nestas crisis. Entón, pasamos ao seguinte tema. Iso é un problema, porque como vinculamos a alta calidade da leite con unha marca, se a marca se leva Feiraco, se leva Pascual. Iso é o problema. Eu podo ter unha granxa onde produzo leite moita alta calidad, pero ao final o que a xente que vai comprar non é a miña alta calidade, senón a marca Feiraco, a marca Pascual ou a marca de outro grupo. Ese é un dos problemas. É un problema porque non hai un plan estratégico. Imos seguir as horas, comezaba a súa en Ferrol, tamén estaba na Coruña, e lle levará mañán a Compostela e a Vigo. Sara, contanos, en que está consistindo esta entrevista de Pablo Iglesias? Que contactos está tendo? Cales son os contidos desas reunións? Pois está nas eleccións xerais, que presumiblemente se convocarán como moi tarde en novembro. No día e medio na que se inclúen 2 mítins en Ferrol e en Vigo, citouse cos representantes galegos do seu partido, pero sobre todo coas mareas e coas forzas políticas que apoiaron. Unha das citas sinaladas xa se celebrou. Iglesias, a líder de Anova, senadora de Esquerda Unida. Tras o encontro, todas as partes coinciden. Tanta cordialidade no ambiente e acordo na diagnose como distancia no xeito de artellar o proceso e de presentarse ás eleccións.
3 anos despois das eleccións galegas nas que Pablo Iglesias participou en calidade de asesor da Alternativa Galega de Esquerdas, os seus principais referentes, comenzando polo propio Beiras, subliñan que a súa aposta para Xerais pasa polo pobo galego político con libre decisión e soberanía para conformar unha alternativa na que participen forzas políticas con presencia en Galicia, as mareas e o tecido asociativo. Así o indicaba o histórico nacionalista Xosé Manuel Beiras. Os partidos non falan da Díaz antes desta xuntanza con Pablo Iglesias, pero Pablo Iglesias parece que non o ten tan claro como a eles, porque xa expresou non se vai diluir na Marea para Xerais. Dicía que a papeleta co logo de Podemos en todos os colexios era algo para Podemos. Más gracias, Sara. Antón, siguen as xogadas. Pero agora estamos un pouco en non? Eu non son aficionado ao fútbol, nin ensinar o deporte, non? Pero esta é unha situación interesante, quer dizer, vista con distancia, como se supón que un bon aficionado aos deportes o debería de facer, é unha situación que é moi indecidida, moi indeterminada, moi complicada e onde todos poden ganar e todos poden perder. Porque sucede que todos, quer dizer, a Nova pode ter serios problemas. Isto, si, por exemplo, dese paso, facer unha candidatura con Podemos barra Esquerda Unida está en picado, non? E entonces está facendo unha OPA Podemos de que é moi difícil que Esquerda Unida sobreviva a isto, non? Despois están a Nova e Esquerda Unida xunto con Podemos son tal vez o que terían que ser os núcleos desta candidatura, non? Xunto coas mareas, é dicir, con esta cidadanía máis amplia, non? Que sancionase esta nova forma de facer política, etc. Pero despois están, naturalmente, está o Bloque tamén, que é non sei se dicir un convidado de pedra, algo que está fora, pero que, en fin, o seu futuro ten o pode esta candidatura, porque pode quedar laminado, ou se queda fora, ou pode suceder que estas circunstancias den lugar a que haxa unha candidatura da que Podemos quede excluído, e entón non sabemos que pasaría se Podemos por un lado e a Marea por outro lado se presentasen as dúas as eleccións. E para complicar máis a cousa, non só se trata de forzas políticas, non? Sino que eu diría que o propio Beiras, o propio Yolanda Díaz personalmente, isto está nun xogo que é moi complicado, porque de fracasar todo isto podría sancionar ou perxudicar toda a executoria política, máis importante, evidentemente, no caso de Xosé Manuel Beiras que no caso de Yolanda. E para o último apunte, isto naturalmente tamén interpela aos alcaldes, aos concellos de Santiago, Coruña e Ferrol, porque ninguén pode ignorar que se supoñamos que esta candidatura ten moito éxito, que hai un grupo galego, que este grupo galego é capaz de interpelar ao goberno español, etc., etc. Pero naturalmente este será un contexto político e económico moito mellor para estes concellos, non? E se ademais isto finalmente finaliza nun cambio no poder da Xunta, non? Pero supoñamos que isto fracasa, entón que temos 3 concellos que son de indios Cherokee, non? Digamos, nun mar que sigue sendo bipartito, non? Pois entón, naturalmente, estes concellos o seu futuro será moito máis complicado. Non, non o dixo moi ben. Por un lado, son capaces de xuntarse, supoño que toda a esquerda do PSOE, Bloque, Mareas, máis Podemos, eso pode dar unha ilusión moi grande, probablemente tiveron un resultado electoral moi bo. Capaz que eso dificulta... Dicía Beiras o venres pasado aquí que daba unha pancada tremenda. Daba unha pancada e probablemente superaron o PSOE. Si son capaces de facer algo coherente, unido. Capaz que non van poder facelo, na miña opinión, un polas ideas. É dicir, Podemos é un partido, estamos lo vendo radicalmente jacobino. O sea, un partido de esquerda, pues, incluso patriótica española, pues, un discurso novo, renovador e tal, pero moi... Circunscripción única, non? Non, está facendo... Que non a ten nin o PP, por eso nin o digo, PSOE. o feito de que os diputados non se escollen
se escollan sin ningún tipo de base local, sino que se escollan nunha lista única posta desde Madrid, dice moito da cousa, non? Pero depois, outras medidas que propoñían, como, por exemplo, quitarlle competencias que xa teñen as autonomías para, por exemplo, en materia fiscal, para igualar, redistribuir, cosas por estilo, demostra que teñen unha concepción do país moi unitaria, moi que combina incluso nos logos, xa estaban de España, cosas así. Despois a cuestión da organización, non? Como se organiza despois todo eso? Despois esas mareas, a cando chega a hora de Madrid... Apuntaba agora, Antón, hai unha certa ambigüedade lendo as declaracións, porque por unha banda a Iglesias asegura e afirma estar disposto a que haxa un grupo parlamentar galego con personalidade xurídica propia, pero ao mesmo tempo di que é irrenunciable que o logo e a sigla estexen en todos os colegios electorales do Estado español. A marca Podemos tamén apoia. Con que parte quedarme? A marca Podemos apoia e dá forza. As mareas teñen dinámica propia, pero desde logo, por exemplo, o caso da Coruña, sin o apoio para Iglesias non creo que robar ese resultado. Foi Pablo Iglesias chegar ali a Coruña, dar un meeting e tal, aquilo pasou de 3 a subindo para arriba, e eso se notou, por lo menos eu desde fora, sin estar na Coruña. E eso pasou solo na Coruña, ou crees que isto aconteceu en Santiago? En Santiago, porque o candidato era conocido, tiña unha experiencia e tiña outro tipo de cousa, non? Pero depois outra cousa que decía Antón que é moi interesante, que eso efectivamente vai afectar internamente as mareas. Se isto rompe, as mareas tal cual están constituídas son unha mezcla da Nova, máis da Izquierda Unida, por supoño, máis apoios externos de Podemos, cosas por tipo, porque eso sí como... Desde fora houve apoio. Se eso rompe, internamente as mareas poden sufrir, claro. Poden sufrir moito, efectivamente. Sempre é a miña idea, as mareas son moi ilusionantes, son moi bonitas, son tan todo, pero despois para gobernalas internamente, para organizalas, para facer un grupo de goberno compacto e duro, eso é máis difícil de facer. Precisamente porque cada un teño a súa obediencia de fora, uns obedecerán a Izquierda Unida, outros obedecerán a Nova, outros obedecerán o que lle mande de Madrid de Podemos. Conscientes dese risco deben de ser, porque Xulio Ferreiro onte salía ao paso das declaracións de Pablo Iglesias dicindo que ningún partido político estaba en disposición de liderar. Claro, non, porque Xulio pode hacer. Si queda a sensación de que son conscientes do seu papel. Sempre moi iluso, que ao final facer unha candidatura unida e que ao final os partidos non van marcar e non van mover internamente despois cara aos seus candidatos. Xa está pasando, non? Xa pasa, xa pasou na experiencia que no Parlamento, eu creo que isto do Grupo Galego xa é pola experiencia, antes de que faga un grupo mixto xa o fago eu o Grupo Galego. Pois isto case é o mesmo. O problema que teñen esos 4 partidos é cabe o nacionalismo galego en Podemos, esa é a clave. É a clave porque Pablo como pode presentarse en Madrid levando os nacionalismos, porque hai un problema con Cataluña, onde o debate nacionalista, se empezas a encender o debate nacionalista en País Vasco, en Galicia, pois se empeza a restar puntos en Andalucía, en Madrid, en todo o resto de España. Ese é o grave problema. Teñen o BNG e a Nova por unha parte e a Izquierda Unida e Podemos por outra. Eu creo que está complicado que podan chegar a un acordo os 4. Bueno, eu sobre se está complicado ou non, pois efectivamente, vamos a ver. Opinións, evidentemente. Sí, non, vamos, hai algo que porque ele acaba de dar un argumento que efectivamente é casi un clásico da cuestión, non? É dicir que se tú te lías a manta a cabeza cos nacionalistas no País Vasco, en Cataluña e en Galicia, pues entonces perderás votos en Castela-La Mancha, en Castela León, en Andalucía, é dicir, na España central, digamos, non? Na España estricta, efectivamente. Entonces, ao mesmo tempo, pero hai un punto que claro, en realidad Podemos, pues, seguramente foi o que vou desactivar de modo máis claro o independentismo catalán, non? Reflexionou Pablo Iglesias recentemente nunha entrevista. Porque, non digo que eso vai a ser así, pero digo que a aspiración de Podemos é ser aquel forza estabilizante que evite que esas tensións produzcan os resultados indeseados do punto de vista introducindo ou que en todo caso as tensións da crise non sean vehiculizadas polo problema territorial, sino máis ben pero Podemos, efectivamente Podemos se plantea para roubarlle o discurso ao Partido Popular como un partido nacional español. Un Partido Nacional Español que simplemente non se define nos términos en que fai o Partido Popular, senón que se define nos términos sociais, non? O país, a patria, isto non son os símbolos, é a xente. Pero é que, ademais, Podemos, dito claramente, tamén se plantea como un Partido Socialista novo. É dicir, se plantea como aquel partido que é capaz en España, en este momento, e dada a incompetencia do Partido Popular e do Partido Socialista, de atraer aos nacionalistas díscolos isto a un espacio de negociación e de reforma constitucional. Isto creo que forma parte do argumentario de Podemos. Que isto facilite
isto que está no trasfondo, que é a cuestión central, non? É dicir, de que sucederá unha vez que haxa un novo Parlamento español e que se abra un novo ciclo político, que o Partido Popular sexa minoría, e como se afrontará o problema catalán e ensinar o problema da articulación territorial do Estado, que xunto co que a cuestión da crise son os dous grandes eixos da política española. Pois estas son dúas cuestións que obviamente a Pablo Iglesias non se poden escapar. Ora, eu non sei se Pablo Iglesias é super listo, como presupomos, como generalmente se opina, ou se acaba de meter a gamba. Eu isto realmente esa pregunta témola a todos, creo. Traducindo a miña pregunta, a miña incertidumbre interior, esta é a cuestión, porque o da lista única, efectivamente, parece claro, isto que é o máis saudable do mundo ou é a maior chapuza da historia. Parece un chiste, é dicir, eso non fai o Partido Popular, non fai o Partido Socialista, e que un señor de Cádiz, por un criterio casi funcionarial, como se aprobaras unhas oposicións, sacaras unhos puntos e tal e cual. Como na época da restauración, diputados cuneros, diputados... Este señor de Cádiz dice, hombre, pues me gusta a Coruña, que ten un clima maravilloso, un pouco extremo, etcétera, etcétera, entón, alá me vou. Pues isto, como criterio, tal vez eles son listísimos, ¿no? Pero aparentemente debe de ter ou ten algún problema. Seguro que eles pensaron, eles seguro que contan con datos con enquisas e dicen, no, temos que ir coa marca Podemos, isto nos garantiza este tal, e se queremos ser un grupo que compite co Partido Socialista, que é a súa aposta, pois temos que facer desta maneira. Ahora, eu non estou seguro de se esta perspectiva, de se este punto de vista, isto é apropiado, é exitoso, porque crea graves problemas, claro. A corto prazo está sendo exitoso. Primeiro cambiou o discurso. O discurso xa non é Cataluña se rompe, España se rompe, non, sino un discurso social, ou non social, ou despeses das casas, non despeses das casas, todo as cousas así de los pobres, e todo o discurso social da crisis, do problema das crisis. Pero despois que ese discurso foi capaz de arrastrar, por exemplo, en Barcelona, RC e a CUP están apoiando a Ada Colau, que, bueno, que é a especie de marca de Podemos ali, non sei se máis ou menos declarada, pero ten algo así, está apoiando nesto. Hasta o punto de que, por exemplo, Esquerra Republicana prefire pactar con eles que pactar con Trías, por exemplo, non? Ou intentar facer unha maioría nacionalista alternativa. É dicir, está conseguindo incluso romper o discurso nacional. E cando hai meses parecía que o pacto Convergencia-Esquerra era inevitable, ahora estamos vendo como seguramente é unha lista Esquerra-CUP. Sí, Esquerra-CUP, e a ver como fai esta, como chaman ali en Podemos ali en Cataluña, tamén se podrán unha marca así tamén de Marea. Estás falando de Cataluña en Común. Cataluña en Común, un nombre de estos así. É dicir, que exitoso está sendo xente, por menos a nivel de discurso e a nivel de estrategia de gobernos, desde logo está conseguindo volver a puñar no centro a dialéctica esquerda-dereita frente á bella dialéctica centro-periferia. Pero exactamente é un cambio de discurso, pero non un cambio de discurso que, por exemplo, os seus socios galegos sea o mesmo. Creo que foi nesta mesa cando Beiras dixo que non quero que volvamos a falar de España as autonomías. Beiras leva o seu discurso e Pablo leva o seu discurso. Ese é o problema. Pero despois os dos discursos como os metemos dentro de un grupo en Madrid no Congreso. Xa hai liortas en Podemos, como non vai haber liortas? Abriu a porta a ese grupo galego onde pode estar xente de Podemos, pero claro... Que van a obedecer despois? E ao mesmo tempo vai haber un grupo de Podemos. Pero cuidado, non só en Cataluña, en Euskadi tamén, Creo que é máis problemático a cuestión electoral que a cuestión política, porque teóricamente ou técnicamente é posible digamos que encontrar un punto de encontro entre, digamos, as necesidades de encaixe político de Galicia e eventualmente de Cataluña, isto dentro do único partido que pode efectivamente desbloquear a situación neste momento en España. Entón, digamos que este apoio, digamos, do nacionalismo a este partido que pode xogar o papel de desbloqueante, digamos, da cuestión en España, digamos, se fose como foi a negociación da Constitución no seu momento, pues digamos que cando negociaron CIU e PNV con quen fora, pues é técnicamente posible. O que pasa é que a España de hoxe non é así, en términos políticos e electorais. Entón, isto plantea un problema gordo, digamos, gordo. Despois, hai unha cuestión que, se me permitides, que eu, que teño menos claro, e que seguro Pablo Iglesias ten máis claro, é se se presentan Podemos por aquí e as Mareas por aquí, quen gana? Esta é a pregunta. Con Beiras de candidato, non? E o Bloco por outro. E o Bloco por outro. Claro, eso debilitalles. Pero cuidado, Podemos ter moita forza.
non tal, pero por exemplo, incluso nacionalismos como vasco, quer dicir, mira o que pasou en Navarra, quer dicir que non é que son territorios así e tal, tamén se foi capaz de meterse ali e está conseguindo fagocitar ou debilitar moitos nacionalismos. Un último elemento xa para pechar esta cuestión. Hai uns meses falábase moito coa emerxencia de Podemos, que estábamos a próxima legislatura, seguramente sería unha legislatura onde habería un proceso constituinte, unha reforma constitucional. Non dá a sensación de que todo ese nivel tan alto que se puña está baixando e tampouco dá a sensación de que a próxima legislatura vai a ser unha legislatura de grandes reformas constitucionais, ou si? Pasa unha cousa. Porque hai opinións moi encontradas sobre isto. Pasa unha cousa que non se computa, que é o espellismo das eleccións locais ou das autonómicas. Esquece, o sistema electoral español é absolutamente mayoritario. Ou lle gana Podemos ou as cosas o PSOE ou sistemáticamente é machacado. De feito, as enquisas, en cuanto a trasposa a unhas eleccións españolas, Podemos quedar 30, 40, 50 escaños. Non pasa de aí. Ou supera o PSOE ou ese voto en moitas circunscripcións vai ser perdido. En España hai 36 provincias. O PSOE nas autonómicas, en ninguna comunidade autónoma superou o PSOE, Podemos, con súa sigla. Hai 36 provincias que teñen 4 escaños ou menos. Entón, esas provincias ou sacas un 25% dos votos ou non sacas. Podemos, esta é a reflexión, Podemos que hoxe está na cresta, ten que pensar detidamente, porque pode estar ao borde dun éxito enorme ou ao borde dun abismo enorme, quer dizer, pode pasar de outro modo o que pasou a AGE, etc. Entón, isto evidentemente é unha cuestión. Sobre a pregunta que tú facías, na miña modestísima opinión, eu nunca creí que fose a ver quen conoce a España ou, non sei, a min a verdade é que no meu cadro mental... Nos discursos políticos... Sí, bueno, pero unha cosa que o digas, como dixo Beiras hai unha semana aquí mismo, que o digas para mobilizar o teu electorado, que o digas como un lema, como unha soflama, como unha cousa que ten que cristalizar e catalizar unha opinión dun segmento determinado do electorado, e outra cousa é que como análisis político, isto sería imposible. Entón, eu creo que en España me parece moi difícil que non vai haber unha reforma da Constitución. E en moitos aspectos, non só na cuestión do intento de dar satisfacción ou algún intento de resolución da cuestión catalana, que neste momento é máis complicada, isto, senón en cuestións como, digamos, a cuestión da República, que todavía está aí voando, a cuestión da xudicatura, de como se organiza o Tribunal Constitucional, o Tribunal Superior de Justicia, etc., o Consello Xeral, o Poder Judicial, todo isto, en fin, eu creo que vai haber reforma constitucional. Ora, proceso constituinte, é dicir, algo como a ruptura que non foi a vamos a facer agora, eu isto creo que é desconocer a relación de forza real e o enorme peso das élites económicas e etc. que teñen en España. Veña, imos cuanto... Aí estou de acordo. Reformarase o Senado, reformarase os tribunais, todo eso, bueno, depende se gana a esquerda, non creo que a dereita se volve a gañar, que eu dubido moito que vayan a ganar, poida reformar. E un apunte moi importante que fixo o profesor Bastos, o sistema da circunscripción da provincia, eu non sei o análise que fixo Podemos, pero por moito que poda ter moitos votos en Madrid ou en Barcelona, despois hai que gañar en Soria, hai que gañar en Ávila, eso é moi difícil para Podemos aún xuntándose con todos. Pero sobre todo hai que gañar ou sacar moi bo resultado en Andalucía e Cataluña, e de momento aí... Pero como están repartidas en Jaén, son provincias moi pequenas, e o sistema electoral español está pensado, según conta a lenda, para que sacar un 35% dos votos, maioría absoluta. E entón se reparte con os escaños de forma que beneficien as zonas rurais para que o voto... Logo aí tamén somos como Grecia, non? Porque Grecia primeiro dalle ese premio, que con 30 tamén... Outros resultados será 3-1 outra vez. Hai nese tipo de cousas. En cambio, as reformas constitucionais son máis pesimistas que vos, evidentemente, que me gustan por un motivo. Ni sequera reformas. Precisamente porque ao estar tan polarizado, e a maioría das absolutas hai que facelas por 2 tercios. Boa parte, as importantes, que dicir, entonces, o PP queda aniquilado ou beta, xa que reforma... Pero eu creo que vai quedar nunha posición en que ten que dar o pé a esas reformas, porque se perde, vai perder ben, eu espero, el ten que ver que as reformas son necesarias neste país. Eu creo que, vai intentar que as reformas sexan ao máis moderadas posibles, vai ser un problema entre os dos extremos, pero eu creo que reformas se vai facer. Veña, imos avanzar. Dunha reforma, si é importante, os artigos importantes, hai que resolver as cortes despois. Bueno, imos seguir avanzando porque hoxe saltaba a nova de que Besteiro, o líder dos socialistas galegos, secretario xeral dos socialistas
galegos foi imputado, Sara. Efectivamente, o secretario do PSDG-PSOE Gómez Besteiro e o anterior alcalde de Lugo, Orozco, declararán o 30 de xullo investigados por delitos como prevaricación, tráfico de influencias e contra a ordenación do territorio. O líder socialista tamén se lle atribúe co feito. O certo é que o secretario Gómez Besteiro manifestou xa a súa sorpresa porque afirmou que á súa casa non chegou ningún tipo de papel xudicial e que se enterou polos medios de comunicación. Moitas gracias, Sara. Antón, hai unha semana víamos ese sorpresón na Deputación de Lugo que de alguma maneira lle afectaba a Besteiro e era unha imputación. En que situación queda Besteiro? Eu creo que queda unha situación, a decir verdade, un pouco difícil, pero eu creo que isto é outra máis da xuez de Lara. Creo que seguía máis por a prensa e por quen aparece máis na prensa vou por el, parece así. Porque pasou o mesmo cando empezaba a salir Pachi Vázquez na prensa, de repente, imputación da xuez de Lara tal. E ora de Besteiro. Eu, como sempre, eu non son dos estrictos, a mí un imputado para mí non quere dicir condeado, eu sempre vou respetar a liña de xuicio oral, sempre o fago cos do PP, o fago cos do PSOE, o fago cos do BNG, sempre o fixen. Non sei outros, pero eu sempre o farei. Pasou coa desimputación de Ribarela en Ferrol, pasou cos 7 concelleiros do PP aquí, e tamén con moitos máis do meu partido, que tamén chegaron a tribunais e nunca se demostrou despois nada. Ese é o problema. Pero eu creo que vai sair desta, o señor Besteiro. Velo como candidato? Posiblemente. Eu non sei, pero a presión é moi grande agora. Un imputado, eu estou de acordo contigo, a persona, basicamente, cando este condenada, se non estamos xogando con cousas, e eu digo así de duro e por popular que sea. Para onde está o límite? Non está condenado. Antes non estás falando de suposición, senón pasa como os concelleiros de Santiago, que ao final quedan os soltos, ou pasa como moitas persoas que o Demetrio Madrid nos PSOE no seu momento, que tuvo que abandonar a carreira e era inocente. Para mí, cando estén condenadas, o caso cando hai un xuizo oral claro. Pero a presión era grande, precisamente polos líos que se meteron en Andalucía, que obligaron a dimitir a todos estos por imputados, cosas así, se meteron eles no seu propio lío, querendo quedar de puros, claro. E está tocado, está moi tocado polo de Lugo, polos resultados, e pola imputación, e porque está Abel Caballero, Pepe Blanco, movendo para poñer a María José Caride no sitio del. A Caride... Se eu fora mal, pensaría que foi unha filtración deles, pero sí que ten pinta de que están movéndose. Operación Caride, entón. Estaba esperando esa comida, e parece que foi onte a comida de Caballero con María José. No, de Caballero con Blanco, que manda no PSOE, que ten territorio é Caballero, que controla a provincia de Pontevedra con manadura, e Besteiro non controla nin a súa. Está lanzando... Alternativas de candidatos aquí... Miguel Ángel. Ten toda a pinta, non sei, non teño información. Non estás informado, polo que dis, con un xantar... Sí. Seguramente algo se move en esa dirección. Non, o taurinismo, en todo caso, sería postulado por Caballero, non? Pero, en todo caso, o asunto central é, eu, naturalmente, me adhiro a opinión de Antón, no sentido de que un imputado non é un condenado. Advirto, sin embargo, que o xuicio político e o xuicio xurídico son distintos, e que a veces o xuicio político nos fai pensar que hai individuos que non están formalmente condenados, pero que de algún modo merecen estalo, non? Entón, non poden confundirse, pero con este... O xuicio político non pode ser nos medios. O xuicio político ten que ser nos corpos legislativos. Eu estou de acordo. Bueno, hoxe a política... Os medios non poden... Es que é unha constante nos últimos anos de que comunicación que salga sin imputado é unha persoa que xa non hai presunción de inocencia. É un problema. Eso é un problema. Bueno, eu, desde logo, do punto de vista moral, por suposto, pero a política é a guerra por outros medios, non? Por medios pacíficos. E, entón, evidentemente, hoxe os medios son prácticamente o espacio central da batalla política. Pero creer que os medios é un sistema imparcial e xusto para poder... Ao contrario, precisamente o problema está en que os medios perderon
moi lamentablemente é un éxito do periodismo no sentido en que perderon aquela independencia de criterio e objetividade que supoñía que eran as súas notas históricas, non? Bueno, todo isto é unha discusión, digamos, máis teórica sobre a cuestión de Besteiro, pois, efectivamente, eu non teño ningún motivo polo que supoñer que Besteiro deba de ser condenado, eso, en todo caso, o xuicio decidirá, non? E de partida, pois, en fin, é unha persona honorable, non? Pero, con todo iso, o seu futuro político, pois parece un pouco posto en causa porque, efectivamente, hai informacións de que dentro, pois, queren facer a cama, no Partido Socialista a tradición de facer a cama o candidato é unha constante, isto, e non só no Partido Socialista, os partidos son así, non? En todos. En todos, efectivamente. Hai a frase famosa, non, de Adenauer, non? Hai amigos, enemigos e compañeros de partido, non? Pero, bueno, o futuro de Besteiro, desde este, en fin, coa cuestión da Diputación de Lugo e con esta imputación, e ademais, con estes movimentos de trasfondo no Partido Socialista, pois fai que os tres factores xuntos fan que aparezca máis escuro do que aparecía pois hai un mes, vai. É un marco moi difícil, pero creo que o señor Besteiro ha demostrado durante todos estes anos desde elexido que sempre supo sair de todos os problemas que o Partido Socialista meteuse. Pero unha crítica que vou facer é iso exactamente. Nos metimos na voráxine de que un imputado xa tiña que sair. Eso creou problemas na Diputación de Lugo. Es que o problema é que nos nos poñemos a barreira roxa do xuízo oral, pero despois nos metemos... Antón, pero que non sempre hai que caer na presión social. Antón, foron eles mesmos. Desde o momento que Besteiro sacrifica seu candidato por estar imputado, ele mesmo sacrifica a si mesmo. O erro foi del. Se o Martínez, que ten unha imputación menor, o propio Besteiro sacrifica, ahora con que cara dice ele que non se sacrifica ele? Ele mesmo foi, precisamente por non ser coherente, pero estou de acordo contigo. Ten que haber uns indicios claros, un suizo ou algo, provas serias, non que te impute. Pero que o Manuel Martínez estaba imputado, sabe sacrificar, e Orozco tamén. E ahora con que cara... Es que xa estaba imputado cando era vicepresidente da Diputación. E ahora con que cara dices ti que non? Eu creo que non hai que caer. A presión social pode ser enorme, pero ao mellor o partido ten que hacer pedagogía coa xente. Es que non é, imputado non é condeado. Ese é un problema, é que se ha metido un discurso nos medios de que iso significa iso, e non hai forma de sair nesta. E os partidos, ao final, por presión, por o que ti dixeches, métese nese problema. Claro. É un problema. Claro, pero es que eles mesmos aceptaron. O nivel moito. O Besteiro ten moi mal, porque ele, repito, ahora tú pedías a admisión de Orozco, pedías a admisión de Martínez por esto, ahora como non vas tú, por estar imputado tamén. Hai a resistencia non mantina dos partidos a recoñecer, eu diría casi a realidade, non? Entón, quero dizer que tamén colaboren que eu non estou de acordo con certo puritanismo, verdad, que agora fai que en realidad se estenda a sombra sobre prácticamente calquer persona, non? E que efectivamente o listón é un listón moi alto en un determinado sentido, pero creo que hai unha certa hipocresía social sobre isto, porque despois as conductas privadas non adolecen de en fin, de ser tan moralmente elevadas, non? Pero unha vez dito isto, pois, bueno, que efectivamente, do punto de vista, a situación de Besteiro é moi complicada. Isto favorece esa alternativa, non? Que se está fraguando. Non creo que a alternativa depende do que fai o Partido Popular ou o Partido Socialista, como non creo que... da fortaleza do Partido Socialista, sí, non? Como non creo que a situación do nacionalismo en Galicia dependa tanto do Partido Popular ou do Partido Socialista ou do que fai ou diga a Voz de Galicia, non? Isto de atribuir, digamos, as culpas ao contexto, as forzas, non é que estas forzas ominosas non existan, non? Pero hoxe, digamos que as mareas terán éxito ou non, na medida en que os contertulios dese diálogo sean capaces de acordar algo sensato ou non. É dicir, serán eles quenes terán éxito ou se suicidarán, pero será un acto libre isto, ou de suicidarse ou de entronarse, que non creo que teña moito que ver con que faiga ou diga o Partido Popular ou o Partido Socialista, non? O Partido Socialista ten os seus propios problemas e... Pero son erros propios.
a Diputación de Lugo non é un erro do PP, é un erro propio. Por mal gestionaron a cousa, ou non fixeron, ou que puxeron a persoa equivocada, ou gestionaron mal, votaron, despois votan abaixo, fixeron un congreso interno, unha votación interna para quen era candidato, despois sacrificaron o día seguinte pola mañá, eso é un erro de mala xestión. E se o candidato non é capaz de controlar a súa casa, a súa diputación, en cambio o Caballero controla a súa, e goberna a súa, e ten todo aquilo ben ordenado, con maiorías aplastantes, o poder no PSOE era Caballero, non é Besteiro. Tens de contestar a isto. A ver, xa para rematar. É complicado o que vai pasar, pero queda moito tempo, moitísimo. Queda máis dun ano. Sí, en política. Pode desimputarse, pode volver a ter a Diputación de Lugo. Creo que nos avanzamos moitos tempos do que pode pasar. Pero está aberta esa porta da Diputación de Lugo? Sí, eu creo que xa non é unha negociación a unha banda co Venegas, é a dous bandas, pero eu creo que por recuperar a Diputación de Lugo creo que se vai facer o necesario e que o señor Manuel Martínez pois cederá no seu empeño en presidir a Diputación de Lugo. Ten que dimitir. É que única, ou morre, ou matan, ou dimite. Non hai máis, non, segundo a lei, non hai máis posibilidades para que, unha vez constituída a Diputación Provincial, pois poda deixar de ser diputado. Sí, sí. Bueno, pois moitísimas gracias aos tres. Gracias a vos. Cámara dúas, aí estamos. Pois imos xa con Cale Fabián, que teño aquí un lío esta. Pois imos xa que a segunda parte do programa de hoxe vai nos visitar o grupo musical Super 8. Imos cun tema deles que se chama Joven, Tierno e Español. ¿Tú estás grabando? ¿Estás grabando el curso? Somos Super 8 y estamos en Tasmania para que tú lo bailes. Español. Con tanta independencia me vas a matar. Nuestra democracia funciona genial. Ven conmigo a los toros y déjalo ya.
Pois o prometido é débeda e, como vos dicía ao principio, aquí están xa Super 8 sentados aí na mesa con Aurelio. Pero antes, vou vos falar un pouquiño deles. Super 8 é un grupo para bailar, pero para bailar de bailar toda a noite. Xavi, Glen e Iván son os tres rapaces de 20 e pico anos, imos deixar un pouco aí para a imaginación, que veñen de Ordes, pero que están afincados en Santiago. E teñen un lema claro co que se definen. Tocan rápido, bailan ben e fano en galego, que máis se lles pode pedir. Son compañeiros dende moi pequenos e con antecedentes noutros grupos do mesmo marco musical, xuntáronse en xaneiro de 2013 para facer o que mellor saben, poñer a todo o mundo a saltar alo por onde van, toda a xente que queira. E así, con esta carta de presentación, xa vai falar Aurelio con eles. Pois por aquí están, Sara, xa. Iván, Jane, non sei como chamarte, bueno, dicío ahora, como prefires? Como prefires ti, Iván, por exemplo. Iván, veña. Xavi... No, Glen. Glen, perdona. Teño que ir ao revés, Xavi. Boas noites, as tres. Boas noites. Bueno, a ver, por que estades no mundo da música? Porque teño lido, preparando esta entrevista, que era porque vos pon triste dormir sós. Bueno, ahora xa estamos acostumbrados. Xa nos fomos acostumando, pero... Sí, é o motivo real, o sea, podríamos... Xa vos acostumbaste a non dormir sós? Claro, podríamos decir calquera outra cousa, pero sí, o sea, xa nos cansamos de dormir sempre solos e xa nos corroqueros, pois que ligaban un pouco máis. Bueno, non funciona moi ben de momento, pero... Ti tes máis cara de pillo, mirando como... No, pero eu non renuncio. Cada un fai o que pode. Nese tema, cada un fai o que pode. Bueno, cales son as influencias musicais de Super 8? De onde bebedes? Bueno, as influencias cada un ten a súa, cada un lle gustan os seus grupos de toda a vida, pero bueno, máis ou menos... Sí, picamos un pouco de todo. Hai bandas a nivel galego que nos influencian máis directamente que outras, incluso bandas a nivel xa de España. Por exemplo, en galego non sei que dicirche, Now, por exemplo, é unha banda que quizáis si nos influenciou moito, sobre todo a hora de ver o seu directo e iso. E despois outros como, non sei, ainda que quizáis no primeiro disco non se ve tan evidente como Berry Charrac, por exemplo, si agora no segundo disco se vai notar moito máis a súa, o sea, que temos influencias que son moi... Porque neste primeiro disco se queda máis indie, non? Berry Charrac é máis rock. Sí, neste disco foi unha cousa un poquinho máis suaviña para ver por onde tirar os tiros que íbamos a facer. E agora neste segundo disco xa vamos a plantexar de outra maneira, vamos a facer un pouco máis duro, máis pensado. Máis elaborado, porque o primeiro foi xuntarnos... Todo da volta, só? Sí. O primeiro foi igual un tanteo, non? Foi o punto de partida. Ora intentámonos conocer máis, tirar polo estilo que máis nos gusta, polo que che dixo el, pillando influencias de aquí e de lá, facer unha música máis elaborada, intentar facer mellor música, sentir... Sí, é que realmente non... O primeiro disco, orgulloso do primeiro disco, non? Porque está dicindo como... Eu non sei o primeiro disco único, pero ese non é... É que o que nos pasa é que non é representativo. O primeiro disco fixémolo cando levamos 2 meses como grupo e xa fixéramos un montón de concertos, entón pedíanche o disco, pero realmente con ese disco fixamos 130 e pico concertos, é dicir... Me estás queimando todas as preguntas, pero teña aquí máis de 120 concertos co primeiro disco. Perdón. Non fixamos nada, era mentira todo eso. Foi un disco que, aínda que a xente dixe, solo fai un ano que o gravamos, realmente nós témolo moi queimado por dentro, o sea, non sabes bailar, todo o mundo nos di, non, nos bares, non sabes bailar, tal. Nós tocamos non sabes bailar como 300 veces, como non queremos saber nada máis deso, agora queremos pasar páxina, etapa completada e estamos pensando xa en algo novo. Ese foi o gran tema, non? Non sabes bailar. Sí, pode ser dicir que é o máis... son todos, non? Somos tres. Máis coñecido, máis popular, máis difundido. Sí, pode ser o máis... Bueno, despois veremos o vosso último tema, poñerémolo, que non está nese primeiro disco, pero apeteceme falar tamén un pouco sobre, non sei se chamar a industria da música. Hai se cadra 15 anos o soño de calquer grupo, pois era gravar un disco, vendelo. Por onde van os tiros a día de hoxe? Porque sempre se fala do futuro da industria. A nosa verdade é que a industria musical non la pela totalmente, o sea... Bueno, refirme a hora de difundir. No, a hora de difundir, ahora xa... YouTube, non sei, ahora se fala de streaming musical, falase de... Evolucionou moito, antes, claro, ti querías un disco e tiñas que esperar a que salira, a que te enteraras que salira, ir a comprar, e toda a historia. Hoxe en día, que as redes sociales é todo moito máis rápido, nese sentido. Pola túa resposta deduzo que non tedes aspiracións
comerciais? Ou sí? Sí. Ou é compatible? Sí. No, a ver, temos... Nós como vivir da banda, música, non vender discos, como hai isto? Sí, o sea, vivir desto, sí, levamos uns 8 meses, así que sí que temos traballos, pero realmente estamos dedicados a isto toda a semana. E non descartamos a posibilidade de vivir desto nun futuro, o sea, completamente, pero non vemos tampouco a venta de discos como a base principal de financiamento. Non nos consideramos que nos financiamos pois, con directo. E a pesar deso de que hoxe en día pois, as redes sociais igual son as que che permiten chegar a todos lados, procuramos non deixar, o sea, non olvidar que os grupos fanse na carretera. O sea, eso, fixamos moitos concertos porque realmente en internet hai, igual que che facilita o acceso a un público moi grande, tamén hai un exceso de información importante, é dicir, tes tantas bandas e tantas cousas que ou colles a furgoneta e vas a tocar aos sitios ou con internet non chega. Bueno, pois imos ver, se vos parece, un tema novo que non está no anterior disco, que se chama Portarnos Mal. Portarnos mal, sona máis a como queredes este tema, a como queredes no futuro? Un punto medio. Un punto, sí, ¿no? Algo intermedio entre o que fixemos antes, que se pode dicir un pouco a letra, o que fixemos antes, e a música que xa é un pouco máis elaborada. Sí, é que este tema realmente pertenecía a un disco novo que non vai a salir, o sea, que non vai a ser disco. E precisamente non vai a ser disco por eso, porque ainda, o sea, as cancións acabadas non nos convencían, entonces dixemos, non o sacamos e facemos, entón é como unha transición, publicámosla porque sí que era a que máis nos gustaba do disco, pero punto intermedio. Oye, vendo este tema de Portarnos Mal, dicíasnos que había que poñerlle a Beiras Joventerro e Español. Por que hai que poñerlle? Porque esa canción... Porque antes ou despois volverá por aquí, oe. Sí, por favor, invitadnos ese día, temos que ir. No, o sea, é un tema que a xente lle sorprendeu porque estaba en castelán e nós somos bastante reacios, de feito, eu non creo que sepa falar castelán fluido. Nos digo, como fixaste ese tema en castelán? E nós, bueno, porque ademais de que o tema ten retranca total e está xa feito ca ironía de que se vexe evidente,
a xente dinos, pero rajades do nacionalismo, sodes nacionalistas, como, porque non? E nós, a ver, esa canción non fala do nacionalismo, o sea, así no sentido de que cando vas aos bares ou así che ven a mítica rapaza falando de, non sei, de manifestacións ás 4 da mañán. Pero cando se fixo a letra da canción realmente o que pensábamos era que Beiras, non, cando chega á casa, que a muller lle di, Beiras, deixa o nacionalismo, non, e dedícame xa, pois era un pouco, por aí vamos tiros, aproveitar a frase titular da canción, pero tamén con outra fase de tú serás mi Beiras e yo tu Aznar, que tes unha persona tan lista e tan inteligente, está moi ben, pero non te olvides que tamén é guapo, non? Tamén hai outras cousas. E era un pouco por aí vamos tiros de facer a coña e máis en castelán. Bueno, pues teño que preguntar como respirades políticamente. O sea, que sempre vos lo preguntan, teño que vos lo preguntar eu. Intentamos non tocar moito ese tema. Sí, non vos gusta falar do... cancións, non. No, o sea, non queremos que o grupo teña que levar ningún tipo de etiqueta política nin nada, sabes? Cada un ten a súa opinión e cada un respeta o dos outros e nada máis. Pero a hora de crear música intentamos facer letras que, de feito, xa está, que non teñen moito que ver ca política, que non desarrollamos esa... Pero vedes que conectedes máis cun determinado target que se di en televisión ou público? Sí, pero eu creo que non vai... É dicir, máis novo, máis vello, ainda que non sea políticamente, máis novo, máis vello... Sí, pero, por exemplo, no caso... Que vos atopades nos concertos. Eu creo que non conectamos con un determinado público político, non? É dicir, nós individualmente, incluso ustedes, non somos alleos non a situación social, e si estamos involucrados, e incluso sempre procuramos estar activos en calquera defensa que haxa, sempre cando consideremos xusta. Pero, ainda que si un micrófono pode ser unha oportunidade para facer chegar a xente un mensaxe, nós non creamos esta banda como ese vehículo, é dicir, nós vémoslo máis como unha cousa de desconectarnos, nas pasas, temos días malos no traballo, o que sexa, e buscamos igual ver o grupo como unha canle máis lúdica, máis divertirse e non utilizalo en principio como aspecto reivindicativo, ainda que despois, por exemplo, co idioma é no aspecto no que máis incidimos en que galego, incluso un foro... Pero por que vos idioma, non? Claro, realmente é unha situación normalizadora, non? Por eso non é un... Nunca existe a pregunta a un cantante español ou francés, por que cantas no teu idioma? Claro, por eso nós non decimos que somos reivindicativos co idioma, o sea, somos normalizadores e vémolo como algo normal. Non pretendemos transmitir tampouco ese mensaxe de, non, mirade, si facemos unha defensa básica, pero nada máis, e aspectos políticos, pois sí, ainda que personalmente temos as nosas ideas e eso, a nivel de cantar, pois preferimos dedicarnos máis ao que é a divertir ou a facer o baile ou así, máis que a dar un mensaxe concreto. Comentádeme, cales son os plans que tedes logo para o futuro? Algo apuntastes previamente, de novo disco? Por onde van os tiros? Pois en principio, agora o que temos pensado é facer, bueno, os festivais que temos este verán, é o máis próximo que temos. Tedes un bo bravo, non? Aí de concerto. Estade no festival, non? Aquí en Santiago. Tamén, bueno, temos máis concertos, temos outro en Lugo, temos en Arzúa. E, bueno, os que van salindo. Despois... E fora de Galicia? Vades mover algo ao longo do resto do ano? Tedes plans? O verán aquí témolo máis ou menos arreglado, non? Hasta setembro, outubro temos máis ou menos todo ben coberto. E, bueno, a idea que tiñamos era facer solo festivais. E xa facemos un par de salas porque estamos en Melide, na Sala Gatos, e despois facemos a Filomática da Coruña. Pero son salas máis realmente nas que imos a tantear un pouco o repertorio e ver se pode chegar a funcionar en festivales, non? E, sí, o sea, en setembro seguiremos xirando por fora, iremos a Madrid outra vez seguramente, ou a Barcelona, temos planes de ir e tal. Pero, bueno, de momento, o que nos interesa é facer os festivais do verán e en setembro poñernos co disco novo para que Nadal este máis ou menos listo. Hai algún festival no que vos gustaría especialmente tocar, ainda non estuverades, bandas coas que vos... Festival, vades estar. Non hai nada máis que dicir, o festival é o mellor festival, é o único festival con un premio Martín Codax, que máis queremos? Claro. Sabes, xa está. Que vades estar o día 24 de xullo. O 25. 25, o propio día 25. Sí, o propio día vamos a estar ali. Esperémoslo pasar moi ben, seguramente. Bueno, eso é éxito asegurado, sempre, o festival. Sí, como se non fora ese, para nós é un éxito, sempre foi, sabes, era o festival referente que había aquí. Hai outros festivales, tocamos no Brincadeira, por exemplo, con Gloria Gaynor, Jordi Dan e Fangoria. O festival. O sea, que trae algunha banda que vos gustaría tocar? Unha banda? Sí, o grupo. Unha banda entre
Que digades, bueno, molaba. A min- Con estes molaba. Eu non é fácil, eu quero tocar con Nao, tío. O sea, para mí Con Nao. son a referencia galega, o grupo de moda. Dos grupos que aquí nos encantan. E- Nao e Super 8. A mí gusta máis Nao que... Non, mentira. Pero quero dicir, é unha banda que sí, que eu sigo moito tempo e está pendiente o día de Berry Charac que tocamos nós con eles, estaban eles ali e dicían... Mola, non? Con Berry Charac. Home, sí, mola, pero dicían, felicidades por tocar... A ver, que felicidades? Queremos tocar con vos, que sois de aquí, eles son de fora, nós queremos tocar... E, non sei, a nivel galego, quizás é a espiña que tiña clavado. Co resto, máis ou menos, xa... E a nivel de fora... Xa fostes tocando. Máis ou menos xa tocamos con E a nivel de fora, bueno, Berry Charac Sendo tocastes. humildes, non sei, Metallica estaría ben, por exemplo. Que abriran eles, por exemplo, e No despois... Auditorio de Castrelos de Vigo, non? Pero que tocaran 40 minutos, nada máis, pois nós. Eles de teloneros. Claro, que abriran. Quen vende as entradas? Nós, non máis eles. Un mega festival rollo busto que nos hai metidos no medio con, entre todos eses. Eso sería... Sí. Sí, xa vimos de agua. Bueno, Iván, Xavi, Glenn, moitas gracias aos tres. Encantadísimos. Imos escoitar un tema máis para despedirvos. E nada, a darlle duro que me parece que vades lonxe. Moitas gracias. Vos tamén, o programa, non? Vos tamén. Nós tamén vamos lonxe. Que xente escoite mandade teu. Sí. Fai falta, verdad? Sí, moita falta. Creo que traemos algo de pluralidade a... Sí, eu que... Produto galego, hai que consumir en Galicia, joder, non ir tanto fora. Antena 3 vai a ver sempre, eso non importa, tío, non dependen de nada. Pois nada, só nos falta facerlas esta noche, os sábados, ou Irmandade noite. Nós vimos de tertulianos aquí, mira, xa van como bolígrafo, xa van preparado para... Xa parezco... Pois un folio e... Claro, poñeme un folio, fago que movo aquí un pouquinho e tal. Un enfrentamiento, nós Pablo Iglesias, por exemplo, eu que sei, pode ser simpático. Estaba convidado, Sí, pues... Sí, porque sabes que está por Galicia hoxe. Sí, que eu Hoxe vi mañá... unha imagen con Beiras, creo, Sí, na Coruña. sí. Pablo Iglesias non sei, pero... Intentámoslo, pero desta vez non puido ser. Eu xa dixen que nos puxeran a cola para a seguinte, porque sei que está solicitado. Mira, si vas ao Avante ás 3 da mañá vai estar por ali vendo un licor. O sea, todos sabemos como somos, así que ali vemos. Bueno, un placer, por estar aquí. Nos encantados de estar aquí. Moitas gracias. Foi un placer. Super 8, un grupazo galego que vai dar moito que falar. Despedímonos con eles, volvemos o luns aquí no Fiando Agullas 10 menos cuarto. Sede felices, boa noite. Mira esa rapaza, tens que ver como te mira. Creo que les gustas, vayas a bailar.